Podemos deu a coñecer esta mañá en rolda de prensa a denuncia que presentan varios veciños da aldea de Trabazón polas presuntas irregularidades na declaración de aldea modelo. Hoxe, o secretario técnico de Competencias Administrativas de Podemos Galicia, Manuel Nogueira, xunto cunha das veciñas afectadas polo proxecto de aldea modelo de Trabazón, no Irixo, deron unha rolda de prensa na sede de Podemos Ourense para dar a coñecer a aceptación e tramitación desta denuncia por parte da Fiscalía contra as presuntas irregularidades e ilegalidades dadas ao longo da tramitación do proxecto da aldea modelo de Trabazón, no Irixo. No caso desta aldea modelo, Elena Iglesias, a persoa denunciante e afectada pola suposta mala praxis e o caciquismo do alcalde do Irixo, Manuel Cerdeira, e da propia Xunta de Galicia, di verse perxudicada nos seus dereitos como cidadá ao obrar forzosamente o Concello nas súas terras pese a negativa da mesma por entender que hai certos erros en cadastro e non haberse solucionado os mesmos por parte do alcalde como lle prometera. Din dende Podemos que non parece regular e incluso o xeito de proceder á hora de aprobar e presentar este proxecto de aldea modelo en Trabazón por parte do señor alcalde pode dar indicio de presuntas ilegalidades, pois din que a opacidade e falta de transparencia no xeito de proceder cos veciños, en concreto con Elena Iglesias e dos documentos aportados, din que hai indicios suficientes para ter cando menos sospeitas de certas connotacións penais ou poder ser constitutivas de prevaricación administrativa ou falsidade documental.